Bueno, bos días a todos e a todas, gracias por estar aquí. Hoxe empezamos a organizar o traballo e a xenda que nos deu levar até as eleccións autonómicas de outono. Vamos a darlle un impulso ao programa porque queremos telo listo a inicios do mes de xullo para comenzar a difundilo pues, entre a sociedade, nos colectivos sociais e entre en fin, os grupos organizados que poidan tamén aportarnos cousas nesa fase. E vamos a ter un traballo intenso de contactos coa sociedade a partir de agora. Se trata pues, de ir poniendo todas as pezas en línea para poder construir unha alternativa sólida que poida disputarlle a Xunta de Galicia ao Partido Popular, ¿no? Bueno, preguntarlle, pasaron xa un día e pico, non sei, como se atopa vostede? Contento, satisfeito, pode responsabilidade? Bueno, contento e satisfeito, pero tamén, digamos, asumindo a responsabilidade que isto supón, ¿no? Porque eu creo que o Partido Socialista está generando unha certa expectación, digamos, e temos que estar a altura das circunstancias para poder ser eso, alternativa ao Partido Popular en Galicia. Síntese apoiado por todo o partido? De momento sí, non... vexo que, en fin, máis alá do apoio dos militantes que é o que vadían as primarias, pois, en fin, hai un bon ambiente no partido, un ambiente de traballo, de colaboración, que esperemos que siga así todo este tempo. Non sei se falou coa alcalde de Muxía ou se ten constancia da súa intención de darse de baixa no partido e tamén algún outras persoas. Eu creo que isto é un asunto que vende máis atrás, que non ten nada que ver co proceso de primarias e que se está tratando de forma discreta nos órganos do partido, un tema orgánico que hai que levar ao ámbito orgánico que está sendo tratado. Pero sería, vai ser el só o que se dé de baixa? Non teño información desse tipo, que é unha cuestión orgánica. Podese facer a lectura do resultado das primarias de que a militancia venceu un pouco as figuras relevantes do PSOE posicionadas con Méndez Romeu? Non sei se vostede cree que se pode facer esa lectura. Eu fago unha lectura seguinte. Hai un novo ciclo político que está iniciándose en Galicia e en España, e neste novo ciclo político seguramente os referentes dos partidos como o noso teñen que ser referentes novos, ¿no? E isto creo que o que emerxeu nestas primarias, ¿no? De feito, pois, o meu contacto durante todos estes días cos militantes das agrupacións me indicaba que había moita enerxía nova que estaba desexando poder dar un paso máis, e isto creo que se reflexou nas primarias. Non sei se tivo a oportunidade de falar con Méndez Romeu, que se lle trasladou ou lle confirmou a súa decisión de continuar ou non como portavoz no Parlamento. Falei o propio día das eleccións, falamos brevemente desto, pero procurarei ao longo do día de hoxe ter un contacto con ele neste sentido, para, en fin, pedirlle que continue como portavoz parlamentario, porque eu creo que isto é bom para o partido. Eu creo que ele fixo outro día, o sábado, un xesto claro pola noite que nos permite avanzar unidos nesta nova fase, e eu creo que tamén sería bom nesta línea que ele seguise como portavoz parlamentario. Vostede semella que representa esa parte do seu equipéis máis proclive a tratar, a entenderse coas mareas. Podes poñer iso algún problema coa dirección en Madrid? Que non... Agora non estamos nesa parte, pero as mareas é un tema moi interesante desde moitos puntos de vista, pero do que se trata nestes próximos meses é de construir unha gran alternativa desde o Partido Socialista de Galicia, e iso vai ser o meu empeño, ¿no? Iso ten que ver unha parte de programa, unha parte de equipos, unha parte de iniciativas políticas, e iso é o que vamos a dedicar os próximos tempos. A cuestión das mareas, que non me preocupa demasiado, porque eu creo que claramente nós vamos a ser a referencia como alternativa ao Partido Popular, pois en todo caso é un tema moi posterior, ¿no? En todo caso posterior ás eleccións. Eu dixen na campaña e manteño que hai que ter unha actitud de generosidade e de mal tendida, pero nada. Bueno, se lle preguntaron xa me di que lle preguntaron e xa está. Se lle preguntaron xa me di sobre as palabras de onte de Miguel Tellado, que di que vostede é un kamikaze e que a súa elección demostra que Besteiro sigue sendo a man que mece a cuna no socialismo. Eu me quedo coas palabras do portavoz parlamentario do Partido Popular hoxe, que reflexan moito mellor o que debe ser a actitude dun partido razonable nesta campaña.
Gracias. Gracias.